o ceramista que premedita un color e unha forma. Un tipógrafo que compón ben esa páxina, que tal vez non lle agrada. Unha muller e un home que leen uns versos daquela canción de Gainsbourg. O que acaricia un animal dormido. Un home que cultiva un xardín como a quería Voltaire. O que agradece que na terra haxa música. O que descubre con prazer unha etimoloxía. Dous empregados que nun café da zona bella xogan un silencioso xadrez. O que xustifica ou quere xustificar un mal que lle fixeron. O que prefire que os outros teñan razón. O que celebra que alguén suba un escenario. Esas persoas que moitos ignoran están a salvar o mundo.